Desde o BNG, como xa sabedes, unha das nosas prioridades é a concentración parcelaria. Todos sabemos cal é a situación, pero non estaría mal recordalo. Temos San Salvador e Paradela, coa concentración parcelaria prácticamente terminada, salvo uns flecos en base ás reclamacións que houve. Pero todo o mundo ten as parcelas novas. O resto do concello está sin facer. San Vicente, San Lourenzo e San Tomé levan 6 anos agardando que se mova un papel. Están aprobadas as bases definitivas, sí, pero dende o ano 2013, perdón. Que se fixo ata o 2019 en estes 6 anos? Absolutamente nada. O Partido Popular importa de un pemento a vida dos veciños de Meis, está clarísimo, porque sabemos que depende da Consellería, non directamente do Concello, pero sí que un Concello ten que chamar as portas da Consellería día tras día hasta que as cousas se fagan, e desde logo na Consellería o Goberno de Meis nin se achegou siquera. Levamos 6 anos agardando, claro, ahora virán en eleccións a decir que xa está todo feito en un par de meses, pois o gallá, e se ten que haber eleccións para que se faga, pois o gallá. Tenemos que poñer eleccións cada 3 meses e teremos parques acuáticos, parcelarias feitas, vamos. E eu creo que un aeroporto na Praza de España calquer día. Pero tamén habrá que decirlle algo aos veciños de Armenteira e San Martiño. Levan coas bases provisionais aprobadas desde o ano 2009, o que todos sabemos. A xente pon as leiras que ten e danlle unha fichiña. Moi ben, que se fixo polos veciños de Armenteira e de San Martiño en relación á concentración parcelaria dende o ano 2009 ata o 2019 que estamos? En estes últimos 10 anos, nada, absolutamente nada. Consecuencias de todo isto, de que este todo sin facer porque o goberno do PP en Meis non move un dedo, que a xente non fai plantacións de albariño, por exemplo, nas súas propiedades, porque non saben se van ser súas ou non. Moita xente nos di, non, que estou agardando, prefiero alugo propiedades, porque como vou plantar e logo a mellor non me queda, e que claro, teño unhas cuantas parcelas que quería xuntar para facer invernadoiros e produtos ecolóxicos, pero non podo. A xente non pode moverse en relación ao agro, porque o Concello non lle facilita. E agora sí, agora que dirán? Pois que dirán o que todos sabemos, me imagino. Non sei, estes días vemos un anuncio de señores de as Tres Nogueiras, reunión sobre a parcelaria. Moi ben. Que nos van decir? Que vai vir a empresa a comunicarnos algo? Ou vai vir o político de turno a dicirnos que dentro dun par de meses van a empezar a fazer os camiños? Señores, eso xa sabemos. É dicir, que o proxecto dos camiños estivo exposto ao público, por suposto. E se non, mirámoslo na página web. Que todos vamos ali, miramos parcelaria de Nogueiras e os camiños están diseñados sobre un papel. Nós non queremos que veña un político a decirnos van a facer os camiños a semana que ven, señores, o día seguinte das eleccións. Non, nós queremos que veña a empresa e que nos diga, sí, vamos a empezar os camiños, pero xa, e vamos a facer as parcelacións, e vamos a dar as parcelas novas, e en un ano, ou como moito ano e medio, van ter as parcelas novas e van vostedes poder desenvolver pois o que lles apetezca, plantacións de albariño, ou alugar, ou plantacións ecolóxicas, o que necesite. Entón, propaganda de mentira estamos fartos. Agardamos desde o BNG que se xades realistas, vexades que aquí non se move nada e que para que en este Concello se mova algo temos que poñer a outras persoas nel. Nós pensamos que o BNG leva un proxecto moi serio, que ten clarísimo que hai que facer e persoas con ganas de facelo, co apoio de todos os veciños, por suposto. Entón, o día 26 hai que ir a votar. E o que vos pedimos desde o BNG, desde que levamos moitos anos nel, desde os que acaban de chegar, desde a xente que nos apoia día a día e que nos están chamando, é que por unha vez e xa o goberno de Meis cambie de color e teña o color BNG. Temos que facer de Meis un Concello BNG, que sea o exemplo de todo Salnés. Próximamente, noso candidato ademais daramos máis información que podedes ver nas redes sociais.